en defensa da sanidade pública levan anos denunciando o deterioro progresivo da saúde mental en Galicia. A saúde mental que non só sufre os recortes aplicados á totalidade da sanidade pública. A saúde mental se di moitas veces en modo coloquial é a irmá pobre do resto do sistema. Sempre, en segundo lugar, a hora das prioridades do Goberno en materia sanidade. Teñen denunciado esta situación os colectivos en defensa da sanidade pública, o Movemento Galego de Saúde Mental, profesionais que traballan no noso sistema sanitario, o Colexio de Psicoloxía de Galicia, etcétera, etcétera, etcétera. E, evidentemente, parece que non só non se toma nota durante os últimos anos desta situación, sino que o deterioro franco da saúde mental en Galicia vai progresando a medida que pasa o tempo. Os acontecementos na unidade de hospitalización psiquiátrica do Hospital de Conso que saíron aos medios de comunicación evidencian a repercusión dos recortes denunciados. O suicidio dunha paciente e unha denuncia dunha presunta agresión sexual por parte de outra paciente ingresadas na mesma unidade debe entenderse precisamente tal e como denuncia o Movemento Galego de Saúde Mental no marco dese deterioro da calidade dos servizos debido aos recortes na última década, prácticamente nestas últimas legislaturas. Na unidade de hospitalización psiquiátrica de Conso foron varias as denuncias públicas desde diferentes instancias pola escasez da dotación nesa unidade, cunha frecuente retirada dos profesionais de enfermería da mesma para cubrir necesidades de outras plantas, é dicir, o que falábamos pola mañán, o non cobertura das baixas, das vacacións, das incapacidades temporais, a precariedade que sufren os profesionais noutras unidades, fai ademais que vostedes movan dunhas plantas, duns servizos a outros, precisamente para non contratar, e en ocasións son as enfermeiras e enfermeiros desa unidade as que se teñen que ir a cubrir a ese persoal que falta noutras unidades que non teñen nada que ver. Ademais, a escasa actividade dos pacientes ingresados denuncian que non hai instalacións adecuadas, que non hai medios suficientes, teñen denunciado tamén a carencia de terapia ocupacional ou mesmo a falta de coordinación e elaboración de plans terapéuticos coa participación dos profesionais sanitarios e sanitarias, cousa que se denuncia tamén noutras unidades de atención da saúde mental. A pesar de todas esas denuncias en materia de recortes e desa denuncia da escasa dotación de medios, nada se fixo para correxir esas eivas que os colectivos profesionais levan anos denunciando. A isto ven de sumárselle, como vostede sabe, tamén a denuncia presentada perante a Xustiza pola morte dun doente psiquiátrico que se atopaba en contención mecánica na unidade de hospitalización psiquiátrica do CHUAC. Denuncian tamén os traballadores e as traballadoras que a situación nesta unidade ten sido tamén obxecto de múltiples reclamacións polas carencias sostidas no tempo e que conlevan danos importantes ao seu entender aos dereitos asistenciais dos pacientes da área de Coruña. Denuncian graves insuficiencias na dotación profesional, nas infraestructuras residenciais e no propio funcionamento, trasladando, igual que sucede en Compostela, que carecen de espacio suficiente para actividades comúns dos doentes, que a maior parte, ou polo menos a metade das habitacións non teñen nin tan siquera baño para esas persoas que están ingresadas, que existe unha habitación para unha contención mecánica múltiple, entendemos que froito tamén relacionado con esa denuncia desa morte dese paciente, con 3 camas separadas por cortinas, que non se coñece o protocolo específico para indicación, que a unidade está infradotada de profesionais, que non hai colaboración cos profesionais para preparar a planificación de saúde mental, que ten que atender toda a unidade un só psiquiatra cun médico residente e que, ademais, hai ausencia evidente de profesionais máis de enfermería. Sobra dicir que, evidentemente, a Consellería de Sanidade tampouco se está esforzando en contratar profesionais especialistas en enfermería psiquiátrica. Trasládanos que son patentes as discriminacións que sofren eses pacientes psiquiátricos ingresados nesta unidade porque, ao non haber medios suficientes, nin materiais nin humanos, obviamente non se pode proporcionar, aínda que así o quixeran os profesionais, a atención óptima para estas persoas.
Obviamente, isto repercute nos dereitos das persoas enfermas ou das persoas que precisan atención á saúde mental. Este grupo pregúntase, polo tanto, que vai facer a Xunta de Galicia ante esta situación, porque, repetimos, estes exemplos, que son probablemente os máis visibles porque son moi graves e porque saíron os medios de comunicación, non son os únicos casos e non son uns casos desgraciados e máis aillados, sino que están formando parte do marco de recortes e da falta de recursos que de maneira crónica está pendendo sobre a saúde mental. A ausencia de psicólogos e psicólogas na atención primaria que ten denunciado o propio colexio, pero tamén outros colectivos, as traslados das doentes e dos doentes que residían nos manicomios, esas residencias da terceira idade que ten sido froito de debate tamén nesta Cámara na pasada legislatura, ou mesmo eses centros que non contan con unha atención especializada, ou mesmo a pensións cunha ausencia dun control e dun control especializado por parte de profesionais adecuados, a vulneración dos dereitos básicos nas urxencias pola insuficiencia de persoal axeitado para atender en moitos casos, xa sabe vostede que eu traballei nas urxencias era habitual que non houbese profesionais porque están localizados en moitas ocasións e había dificultades para atender as urxencias psiquiátricas, a ausencia de persoal suficiente especializada, a ausencia de contratación de enfermería especialista cando hai moita enfermería formada nese sentido, e unha situación na que, a pesar de que os suicidios duplican xa en Galicia a morte por accidentes de tráfico, aínda que é certo que afortunadamente baixaron un pouco no último dato da cifra do INE, pero siguen sendo altísimos, non está actualizado, non existe un plan actualizado de prevención, de atención ao suicidio. Un plan non só que se quede no papel, sino como reclaman os profesionais, un plan con recursos económicos, é dicir, que dote de medios e capacidade para prever unha situación que, dende logo, non só non desexable, sino moi preocupante. Tamén nos trasladan precisamente eses psicólogos, esas psicólogas, que en atención primaria de cada 3 consultas que se atenden polos profesionais da medicina, unha ten que ver cos desordes emocionais ou teñen unha componente psicolóxica, algo que ten evidenciado, ademais, ou que eles notan cando sempre que falan con nós e intento que con calquera outra persoa, dende o inicio da crise económica, o cal é bastante lóxico. É dicir, a xente acude con moitos máis problemas derivados da súa situación e, obviamente, é necesaria un reforzo da saúde mental. Sin embargo, se está a facer todo o contrario. Non temos tampouco un novo plan de saúde mental. Levan reclamando moitísimo tempo os profesionais. Un plan que se faga colaborativo con elas e eles, pero un plan que teña recursos, porque senón, obviamente, de pouco servirá. E, obviamente, unha denuncia que é continua é o esquecemento que ten a saúde mental infanto-juvenil. Prometeron unha segunda unidade no caso da hospitalización que non só non se fixo, sino que actual ten un montón de carencias e non se está atendendo realmente a saúde dos nenos e das nenas, a saúde mental, perdón, dos nenos e das nenas deste país ou o trastorno mental grave. Por non dicir, por non falar da situación das condutas adictivas do país. Xa discutimos durante o debate orzamentario como se mantiñan ao longo do tempo, ao longo das 2 legislaturas, os recortes aplicados dende o inicio da crise económica a todas as partidas adicadas precisamente á prevención da drogadicción e das adiccións en xeral. E, ademais, isto non se reflexaba, obviamente, nunha incorporación ou nunha, digamos, un paso desa atención ao Servizo Galego de Saúde, dese paso que debería facer atención ás condutas adictivas ao interior do propio Servizo Galego de Saúde, tal e como se ven reclamando dende fai moitísimos anos e que leva pendiente. Polo tanto, vou rematar xa. Ante todo isto e ante estas noticias que foron as que suscitaron esta interpelación, pero que engloban o deterioro todo da saúde mental no noso país, preguntámonos cal van ser as medidas inmediatas que vostedes pensan levar a cabo, se é que xa as iniciaron, para evitar a repetición de acontecementos de igual ou semellante índole. Se teñen vostedes elaborado un informe sobre a situación dos medios e recursos nestas unidades de psiquiatría, porque imagino que despois destas denuncias a Consellería terá iniciado algunha investigación ao respecto. Se van ser escoitadas e tidas en conta por parte da Xunta de Galicia as demandas e advertencias deses colectivos e profesionais en relación con esta materia. Nos entendemos sin
ningún tipo de, digamos, de criterio en favor delas e deles que, lóxicamente, son as profesionais, solo por estar ali, as que traballan todos os días, lóxicamente, as que terán máis coñecemento da situación dos servizos, das carencias e de que hai que mellorar nese servicio. E se pensan dotar vostedes de persoal suficiente, así como de profesionais de enfermería especializadas, estas unidades, para polo menos tentar dar un servizo mellor do que dan. Asegúrolle que non só o agradecerían as persoas que teñen dereito a ter esa saúde mental no Servizo Galego de Saúde, senón as profesionais que non queren traballar lóxicamente nestas condicións. Máis nada por agora e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Resposta do conselleiro de Sanidade. Precisamente para o Goberno, visible para as persoas usuarias, porque, obviamente, o persoal vai cambiando de servicio, a ausencia de persoal suficiente, padecen, polo tanto, as listas de espera, visible para as centrais sindicais, que, independentemente do seu posicionamento nun punto ou noutro, todas levan denunciando esta situación durante todos os últimos anos, pero visible tamén, sobre todo, para as traballadoras e traballadores eventuais, que son as que sufren nas súas carnes precisamente esta precariedade, o desprezo, a incerteza, a imposibilidade de facer unha vida con normalidade. Pode parecer exagerado, pero non o é. Incerteza cando, como non se sabe cando nin como se vai traballar e non dura esa situación 1 ano, 2 anos, 5 anos, sino que se permanece nunha situación continua de precariedade 10 anos, 15 anos, nunha situación que eu creo que de desprezo real aos profesionais sanitarios que están nesas listas de contratación. Contratacións que se fan sen previsión, de xeito máis que habitual, con persoas que non son ni siquiera desas listas pool, desas listas para casos urxentes. É o habitual os contratos de horas, o emprego lixo, e é probablemente máis habitual que non foi nunca. É dicir, non hai, o noso entender, máis precariedade, non houbo antes máis precariedade que a que hai agora. Persoal que se dá de alta nos días laborables e se dá de baixa precisamente nos días de descanso, incumprindo cos mínimos dereitos a nivel laboral e a aplicación das prácticas empresariais máis escravas na administración pública. A temporalidade tamén é un factor grave que afecta non só ás persoas traballadoras, senón, como xa temos dito, a propia calidade dos servizos sanitarios. As persoas se van movendo dun servizo a outro, van mudando de servizo e, polo tanto, non hai unha estabilidade. Prazas que non se ofertan e que, como xa se dixo, estruturalmente se cubren de xeito precario. A concatenación de contratos, froito da sentenza que se fixo referencia tamén na iniciativa, sucede tamén no Servizo Galego de Saúde e deixa, ao final, nunha situación de incertidume o persoal. Pisan os dereitos dese persoal que está concatenando contratos, sumándoos ao mesmo tempo a precariedade que será do perdón, en torno ás persoas que deberían acceder a esas prazas nunha oferta pública de emprego. Polo tanto, quen pagan sempre son as traballadoras e os traballadores, da igual que sexan as que concatenan os contratos ou as que terían que acceder a esas prazas nunha oferta pública de emprego. Ao final, a mala xestión en materia de persoal do Goberno, da Xunta, do Partido Popular, apagamos todas e todos. Apagan eses traballadores e traballadoras, apagan as persoas que acuden ou que acudimos aos servizos sanitarios que sufrimos tamén esa precariedade e apagamos tamén vía pago desas indemnizacións e dos suizos que nos custan aos galegos e galegas moitos milleiros de euros por todas as sentenzas que perde por mala xestión a Consellería de Sanidade. As sufren tamén, obviamente, as persoas usuarias nunhas listas de espera que son tamén froito desas taxas de reposición, porque, evidentemente, como xa temos dito noutras ocasións, con case 1.800 menos profesionais na sanidade pública é imposible ofrecer o mesmo servizo. Seguimos, por certo, agardando que o Goberno se digne en contestar as peticións de información ao beiro do artigo 9 das listas de espera non estruturais. Se incumple o regulamento do Parlamento, se incumple
cumpre o dereito das deputadas a recibir información e segue sen acontecer absolutamente nada. Como se vai dar o mesmo servizo con 1.800 profesionais menos? E, mientras tanto, a privada engorda as súas contas. Hai recuperación, pero só para algúns e para algunhas, só para os amigos do Partido Popular. Por certo, esta deputada súmase tamén a esa queixa ou esa non apoio da Marea de Vigo en que se lle dé precisamente o premio de Vigués distinguido ao dono de Povisa. Defendemos a sanidade pública. E lembramos tamén que esas listas de espera efectivamente engordan esas contas desas grandes empresas e desas empresas sanitarias e neso ten que ver tamén a ausencia de persoal público suficiente. A proposta do Partido Socialista, imos apoiala, é unha posible solución. Nos temos traído outras e temos propostas e defendido outras nesta Cámara, aínda que creemos, evidentemente, que esa eliminación desa precariedade que facela para todos os postos de traballo, en xeral, no global. E entendemos, ademais, que nesta situación non é admisible efectivamente esa chantaxe a que se fai referencia relacionada cos orzamentos do Estado. Defendimos dende o inicio a eliminación desa taxa de reposición, igual que defendimos dende o inicio que a austeridade non podía estar por enriba do dereito da saúde da cidadanía e, polo tanto, obviamente, a estas alturas sufrimos as consecuencias desa aplicación do artigo 135 da Constitución e, evidentemente, das restriccións orzamentarias que viñeron parellas. Polo tanto, con orzamento ou sin orzamento, a Xunta debe facerse cargo de cumplir o dereito dos traballadores e traballadoras a traballar en situación remato xa, con dereitos no seu traballo e o dereito das galegas e galegos a acceder a unha sanidade 100% pública de calidade. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Por parte do Grupo Popular, ten a palabra o señor Núñez Centeno. Grazas, presidente.